Pero que marcha que teñen estes nenos de infantil. Para min que as súas mestras bailan samba no Brasil. Van entrar os de primeiro. Aí veñen todos en fila e cóntanos o fermoso conto da cebra Camila. Para que lle salga ben e que teña moita sorte, imos xuntos a brindarlles un aplauso moi, moi forte. Aló no cabo do mundo, no país onde o vento dá a volta, vivía unha pequena cebra chamada Camila. Como naquel lugar o vento era moi revirado, Camila tiña que andar con coidado para non perder as súas vestiduras. A súa nai dicíalle que non saíse de casa sen os calzóns e os tirantes. Un día, Camila saíu de casa sen atender os consellos da súa nai. Vale. Somos o vento bandido e vimos a levar raias do teu vestido. Vale. Tira, Saúl. Tira, Saúl, tira. Tira por Sí. Ai, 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 as miñas raias, ora estou branca, enfarrapada como unha mula branca. Camila chorou os sete choros polas súas raias. Logo quedou pasmada, mirando unha serpe que por alí pasaba. Por que choras? Porque o vento bandido enfarrapou as raias do meu vestido. Dareiche un anel se apresentas unha pata. Grazas, serpe, adeus. Camila seguiu andando cun anel nunha pata e un pouco menos de pena. Chorou seis bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, mirando a un caracol. Por que choras? Porque o vento bandido enfarrapou as raias do meu vestido. Achégate ponerte unha listía de plata súa barriga. Sí. Estou, e logo. Camila seguiu andando. Chango fora, eu falo. Grazas, caracol, adeus. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata, unha listiña de prata e un pouco menos de pena. Botou cinco bágoas. Logo quedou pasmada, mirando as cores do arco da vella. Por que choras? Porque o vento bandido enfarrapou as raias do meu vestido. Achégate. Poñereite un remendo azul, fresquiño como unha seda de primavera. Grazas, arco da vella. Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha listilla de prata, un litro de pecho azul e un pouco menos de pena. Chorou catro vaias polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, mirando a unha araña que estaba a tecer un pano. Por que choras? Porque o vento bandido esfarrapou as raias do meu vestido. Achégate, ponerei unha arañeira de tul e tu vestido será máis elegante. É arriba. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul e un pouco menos de pena. Chorou tres vaguas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, escoitando un cervo que estaba tocando unha melodía. Por que choras? Porque o vento bandido esfarrapou as raias do meu vestido. Achégate, crearei unha cuerda de guitarra e tendrás unha guía musical. Grazas, cervo, adeus. Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha listilla de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de guitarra e un pouco menos de pena. Chorou dúas vaguas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, mirando un rato que coxeaba dun pé porque lle mancaba un botín. Por que choras? Porque o vento bandido esfarrapou as raias do meu vestido. Achégate, atareiche no lomo un cordón do meu botín. Grazas, ratiño. Adeus. Camila xa levaba andando moito camiño, cando por fin chegou á súa casa, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de guitarra e un cordón de botín, e un case nada de pena. A nai cebra estaba sentada na porta. Camila chegouse a ela. Aínda lle quedaba unha bágoa. Onde te metiche, Camila? É que o vento. Escoita, xa estás moi grande. Xa vai sendo hora de esquecer os tirantes e os calzóns. Non chores, fíxenche coas miñas crinas unha cinta moi longa para adornar a túa melena. Camila xa medrara moito e deulle á súa nai un abrazo moi grande. Estirouse toda para lucir mellor. Cun anel nunha pata. Unha listilla de prata. Un lindo remendo azul. Unha arañeira de tul. botín. Unha cinta na melena. E sen nadiña de pena.